Rafael Louzán, parabéns. Esta viaxe empezaba ademais en Galicia, en Riazor, en Lavacolla, hai prácticamente mes e medio, e saiu prácticamente perfecta. Pois sí, curiosamente foi Galicia o lugar de partida e foron, sí, 50 días de unha larga viaxe que nos levou a, sí, a alcanzar aquel objetivo que de alguna maneira se pronosticaba, e había bastantes enquisas que daban por feito que podía España alcanzar eso. Para nós se nos facía algo difícil, non? Pero, sin embargo, esa responsabilidade aos xogadores e ao propio técnico, a verdade que non lle pesou nada. E superon administrar esa responsabilidade, entre comillas, para conquistar algo que quedará na lembranza da historia do noso país, non? Foi un mundial brillante no fondo e tamén nas formas, non? Que despois do que pasou na final tamén se fala moito das formas coas que España gañou, nin un problema, nin un conflicto, nin nada. Esta gran victoria, ou esta gran gesta, diríamos que non é tanto que se ganou, sino como se ganou. E iso, a verdade, é que nos enche de orgullo porque hai unha parte, que é a parte humana, que é a parte de como facer as cousas, que de alguna maneira nos sorprende para ben gratamente que a sociedade española e a nivel mundial se valore precisamente este aspecto, non? De valores, de comportamientos, de que durante 50 días non houve ni unha sola crisis en unha delegación de 120 personas, desde xogadores técnicos, utilleros, masajistas, traballadores da Federación en general, directivos, ejecutivos da Federación, familiares, máis de 260 familiares que nos acompañaron en todo o percorrido, máis de 150 periodistas de España que tamén nos acompañaron neste recorrido. Eran tres pilares, era a composición da familia, por un lado ao equipo, selección e toda a delegación de España, por outro lado en outro hotel contiguo familiares e en outro tamén todos os compañeros periodistas, dos cuales, sendo vos testigos tamén, o comportamento para con periodistas por parte de xogadores e técnicos foi impecable. Non houve ninguna selección das 48 que, de alguna maneira, tuvera as portas tan abertas para entrevistas para todo aquilo que fora comunicar todos os días que é a propia selección española. E menudo sufrimento. Nas eliminatorias, tamén na final, como vives ti esa final? Porque nese palco é complicado ser transparente. Bueno, a ver, eu creo que o que máis cansa aquí son a toma de decisións diarias con moitas cousas que hai que decidir no día a día, pero o que máis quizá cansa todavía máis é a presión interna que te somete un partido. E para eso, e hai que dicir a verdade, nós non estamos no césped nin estamos no banquillo, pero estamos en outra zona na cual, asumes a responsabilidade do papel que che toca. E é unha tensión, porque aquí era ou susto ou muerte, non hai término medio. E, polo tanto, hai que ganar cada partido. Estamos falando un total de 8 partidos, estamos falando de 14 goles a favor, un en contra, e tal, pero, excepto no partido de Austria, os resultados, todos recordamos que foron por un gol de diferencia, o cual indica que este Mundial foi extraordinariamente igualado, e polo tanto aí é onde, unha vez que se acaba o partido, te sacas esa presión interior, non? Pero non a sacas de todo, porque claro, pasaches unha, pero ven a seguinte, e así sucesivamente, non? E a verdade que iso é o que te deixa un pouco máis, te deixa lastrado aí durante un tempo, hasta que, claro, chegas a conseguir o objetivo final, e entonces esa satisfacción interior e, sobre todo, ver a tantos miles e milleiros de millóns de españoles e de personas de todo o mundo, dirigentes de fútbol de distintas federacións internacionales que nos felicitaron por como España gana un mundial de maneira solvente e eu diría que incluso con un nivel de xogo en algún partido de sobresaliente. Disfrutaron ali tamén os reis?
Que comentaban que se podía saber? Bueno, a verdade, co rei neste sentido, e incluso a reina tamén, e incluídas as súas fillas, pois son pasionales, o sea, e o demostran no propio palco, donde de alguma maneira podemos compartir con as autoridades dos outros tres países, o presidente de Estados Unidos, a presidenta de México e o presidente de Canadá, así como tamén o presidente de España e o presidente da Federación Argentina, ¿no? Por lo tanto, bueno, pues cando evidentemente marcamos ese gol, non, quizá con algo que ao mellor non se debe facer, pero tanto o rei como a reina, o presidente do goberno de España, eu mismo, pois a alegría non pudo manternos no asiento e nos levantamos, nos demos un abrazo sincero e sentido e bueno, foi unha satisfacción enorme porque además estábamos vendo que España dominaba absolutamente este partido e, sin embargo, pois podíamos chegar a penaltis, o cual non queríamos baixo ningún concepto, ¿no? E que hubiera sido totalmente injusto, ¿no? Por lo tanto, chegan ese gol nese minuto que foi realmente bueno, pues, o momento de gloria de todo este mundial, o momento máis culmen deste mundial que vivimos nós. E Trump como anfitrión? Tiveches a ocasión de falar con el, se felicitou, algo que che teña dito? Sí, a verdade que eu estuve en dous encontros co presidente de Estados Unidos, un primeiro viernes, que foi con presidentes de distintas federacións internacionales, donde veu el, e tuvemos unha reunión de algo máis de 2 horas con el, e bueno, sí, nos intercambiamos unhas palabras, donde a él lle gustaba moito o fútbol de España, xa nos había trasladado en Washington que España era no sorteo, España era dunhas posibles seleccións polo que lle trasladaban a él, dicindo él que ademais non era un home de moi conocedor do fútbol, pero polo que lle trasladaban a él que España podía ser unha das campeonas do mundo, e aquí pois, nos felicitou, porque dixo que o xogo de España e a brillantez do equipo español de alguna maneira merecía o que de alguna maneira alcanzamos, non? E polo tanto, bueno, pois eso tamén nos lo dixo o secretario de Estado, bueno, vicepresidente en este momento, Marco Rubio, que estaba tamén por ali, así como eu creo que o resto dos dirigentes que había, tanto de fútbol como de non, estaba o ministro de entretenimiento de Arabia Saudí, que temos unha moi boa relación con él, que ademais simpatizaba moitísimo con España, quería que España ganase este mundial, e a verdad que, bueno, xa digo, eu creo que todos os dirigentes coincidían con España. E con final tan bronco, Rafa, houbo disculpas por parte do presidente da Federación Argentina ou algún comentario? No, como dixo Chiqui Tapia foi que habíamos sido mellores e que por lo tanto que entendía claramente a victoria de España e dai que non puxo objeción a eso, temos unha relación xa de agora de 2 anos prácticamente e bueno, temos, como saben, tuvemos aí unha negociación co tema da finalísima, que finalmente pois Argentina pois, bueno, nos lle propuxemos varias alternativas cando pasou da guerra. Primeiro firmamos un acordo para xogar en Qatar, finalmente a guerra non imposibilitou que se xogara e demos todas as variables, pero finalmente pois Argentina entendeu que non se podía xogar en esas circunstancias e nos xogou, pero aínda así mantemos unha moi boa relación. Destes 50 días, Rafa, pídoche rescatar un momento que a ti a nivel personal, por algún motivo, ou que che tocara especialmente? Bueno, pois eu creo que foron todos, non son personas que teñan picos de altura ou de estar aí abaixo, manteño término medio para cos comportamientos e demais, pero, non sei, destacaría a humanidade de todo o conxunto das persoas que estuvemos aí, non? Foi unha experiencia quizá única, porque eu nunca había estado tanto tempo cunha delegación tanto tempo xuntos, e polo tanto o que me permiteu é conocer moito mellor a moitas persoas, non? Que tiña un trato puntual de hola, sí, adiós, que tal estás, tal, pero durante ese tempo, ao final, claro, vas facendo unha relación humana moi bonita, non? E sobre o que hai que destacar aí, bueno, con Luís xa tiña, porque temos tido trato xa de anterior, compartido
bueno, pues, moito xantar xuntos, moitas cousas xuntos, e, por tanto, xa era diferente, xa conocía a Luís, pero a parte do seu corpo técnico, a xogadores, aos capitáns, cando tuvemos varias negociacións con eles, o sea, me permiteu unha proximidade e unha cercanía que quizá pois non tiña hasta ahora. O sea, é que creo que eso permite tamén bueno, pues, facilitar acordos, ¿no? Porque, bueno, todo isto, pues, en función de como vamos caminando nos siguientes partidos, pues había que ir, bueno, pues, negociando cousas e vendo cousas a maiores, e a verdad que nos foi moi ben en ese sentido. Esta selección non ten límites. Non ten límites, e eu que me entrevistaron varios mexicanos, varios estadounidenses e de outros países, coincidían plenamente en que España foi absolutamente mellor que ninguna das outras seleccións, e, sobre todo, eu trasladei tamén que quen ganou aquí foi o fútbol. Pero a parte de aquí, de ganou o fútbol, como dicíamos ao principio, hai unha parte que ganou que é que este deporte maravilloso, global, pois aportou valores á sociedade, a España, pero ao mundo. Entonces creo que eso, de alguna maneira, é un salto cualitativo no que é o mundo do deporte. O gran reto é revalidar na casa e a terceira estrela, claro. Sí, se dixen a Infantino que a Copa se iba a quedar por unha larga temporada en España, porque entendíamos que 4 anos nos pertenecen, pero que máis alá des 4 anos, como próximo Mundial, se vai a xogar en España, se debe xogar esa final en España, pois que debe continuar en España durante un largo período de tempo. E dai que, bueno, pues, a sonrisa clásica de Infantino, que, vamos, pues, empatiza extraordinariamente ben, é unha persona moi coloquial e que tuvemos moita relación, porque compartimos, eu creo que 3 ou 4 partidos xuntos agora, tamén habíamos compartido a reunión con Trump, pues, ali, o sea, que tuvemos moitos momentos que vivimos xuntos, non? Pero tamén hai que recordar, non, que España, porque non vai ser que se nos pase, en este momento é doblemente campeona do mundo, non? Tanto en masculino como en femenino. É algo que eu non sei se hai algún país na historia do fútbol mundial que pode, de alguma maneira, presentar así, é dicir, este é España, non? E, polo tanto, temos unha, vamos, de alguna maneira, non diríamos unha obrigación, pero un reto, que é no Mundial de Brasil 2017 femenino, volver a conquistar esa Copa do Mundo, pero polo menos sabemos xa fijo que estamos clasificados, o sea, por tanto, estamos aí entre as 32 mellores seleccións do mundo, e ao mesmo tempo que durante un ano vamos a ser líderes mundiales no ranking mundial de FIFA, tanto homes como mulleres liderando a clasificación mundial. A selección campeona do ano 10, a masculina, foi extraordinaria. Esta pode superar incluso todo aquel legado de palmarés? Sin duda, e eu había dito, e non o maticei, que me faltaba matizalo ben, eu creo que esta selección se llevou incluso un grado de solvencia superior a que ganou en Sudáfrica. Ese grado de solvencia foi de 14 goles a favor, un en contra, solvencia no xogo. O partido de Francia e España creo que foi para enmarcar, é un partido para recordar na historia do noso país, na historia do noso deporte e na historia do fútbol mundial. Polo tanto, bueno, pues hai que sentirse pero moi satisfeitos, non? E depois hai outro elemento que non debemos descartar, que a vitoria en Sudáfrica, que tuvo a súa repercusión, e máis que me alegro moitísimo que a maioría dos que ali estuveron participaron tamén desta gesta, porque os invitou a Federación Española a estar con nós, e, por tanto, compartiron esta gesta no propio estadio en Nueva York, pois conseguir esta vitoria en Nueva York creo que nos dá unha trascendencia mundial todavía superior, non? Non é, bueno, pues cada ciudad, esta é unha ciudad bueno, pues, de contexto cosmopolita e algo das 3-4 ciudades no mundo, polo tanto, bueno, pues te sitúa nun marco de alguna maneira diferente, verdad? E creo que eso, pues, a este país, a España en concreto, pois lle ven realmente moi ben. Para o fútbol galego é complicado pensar nun embaixador mellor que Borja Iglesias dentro do vestiario. Sí, a verdad que foi un animador, foi un conciliador, vamos, é unha persona excelente, diríamos, o caso de Borja Iglesias, ¿no?
Por lo tanto, só teño palabras, porque xa o conocía de moito antes, incluso cando xogaba con nós na selección galega, e demais, o seu comportamento foi de 10, sempre, non? E ademais te alegras de personas que cando hai unha calidad humana como a del, de que triunfen. E el creo que, bueno, pues, no tramo final da súa trayectoria de carreira futbolística, quizá, pois se marca pois este recuerdo de ser campeón do mundo, que en este momento pois eu creo que debe ser o único galego que temos con campeón do mundo, porque recordarán todos a Michel Salgado, pero, sin embargo, Michel non estaba en esa selección do 2010, por lo tanto, de momento, será o único galego que é campeón do mundo e nacido, criado en Galicia, aínda que estuvo en varios sitios, pero que está nun dos clubs dos seus amores, que é o Real Club Celta. O Balón de Oro ten que ser para Rodri. Sí, xo ganou como mellor xogador deste Mundial, e a verdad que é para sacarse o sombreiro con este xogador, tanto en calidad humana como xogador, é indiscutible. Estiveches con Sánchez, como comentabas, hai un anaco, e tamén na recepción na Moncloa. Que che trasladou Sánchez? Bueno, a ver, creo que era a nosa obligación de estar aí, si así nos lo pediron, e nos encantados, non, de compartir co presidente do goberno, coa ministra e cos ministros que ali estuveron. Estuve tamén o vicepresidente do goberno, que tamén estuvo en Estados Unidos, e bueno, para ele era unha alegría pois que isto trascende máis alá do que o mundo de deporte, e polo tanto que estaba moi feliz, non? Igual que en Zarzuela, na casa do rei de España, pois que bueno, tanto aí como tamén na Moncloa, pois había centenares de personas que eran todos os traballadores, fillos dos traballadores que ali están, e polo tanto se recibeu non só o calor deles, sino tamén o calor de moitos dos que conviven ali a diario, que querían pois estar cerca en ese momento dos xogadores, non? E a verdade que foi un momento extraordinariamente emotivo e que recordaremos para sempre. Este goberno non tivo recibido moi ben a túa victoria electoral. Unha das primeiras cousas que fexeches foi escribir á ministra, ao secretario de Estado, cunha man tendida. Normalizouse, arreglouse a relación co goberno? Sí, comigo é moi difícil ter diferencias porque non aporto elementos para que así sea. É verdad que eles na contienda electoral pois, bueno, tiveron un comportamento, bueno, que eles entenderon que eu tiña que fazer así, que eu non comparto, evidentemente, pero despois, a partir de aí, a miña chegada con esta nova responsabilidade foi mantendida sempre, e así ten que ser, porque eu creo que a institución está por encima das persoas e das actitudes, non? E, por tanto, elas representan o goberno de España, e eu represento unha institución que, neste caso, pois, viña nun momento de crisis profunda, e creo que durante este ano e medio demostramos a capacidade de entenderse, de dialogar, de sentarnos a falar sempre, e creo que neste sentido demostramos que durante un ano e medio a Federación, todos os actores poden estar traballando xuntos, todos os actores do fútbol español, e creo que esa foi a grandeza de todo este trayecto hasta aquí. E pola outra parte, por parte do goberno cara a Federación e cara a ti como presidente, a relación xa é boa, o trato é bo? Sí, temos compartido momentos de traballo xa xuntos, temos compartido momentos, bueno, dunha relación máis próxima tamén, e polo tanto, pois non queda máis que levarnos ben, non? Chegou con un dos obxectivos de pacificar o fútbol español, relacións moi boas coa Liga F, coa Liga de Fútbol Profesional e o seu presidente Javier Tebas, co goberno van as cousas mellorando. Cando falou por última vez falaches con Florentino Pérez? Bueno, nos escribeu agora para felicitarnos, estaba previsto probablemente que estuvera tamén en Estados Unidos. Finalmente non pude estar, pero sí estuvo Emilio Butragueño, que sempre pois, é un encanto de persona, e lle agradecemos moito pois, que estuvera con nós en varios partidos, desde incluso México, e quero recordar que polo menos 3 ou 4 en Estados Unidos, non? Pero igual que recordo eso, recordo que, creo que acertadamente, invitamos a asistir en este caso a semifinal e final, a todos os equipos da Liga de Fútbol Profesional, os 20, máis os 3 que ascenderon, 23, máis a un sorteo de 5 de segunda división. Por lo tanto, estaba a representación do fútbol profesional
prácticamente, por decirlo, casi ao completo, en Estados Unidos, máis, bueno, excepto os que non puderon ir, que estaban invitados, pero que non puderon ir, máis tamén invitamos a 25 clubes de categoría nacional, que tamén foron algúns equipos galegos, a vivir esta gesta do fútbol español, así como invitamos tamén a casi 400 empleados da Federación que puderon estar nun vuelo charters ali, conxuntamente con directivos e ejecutivos da Federación, non? Por lo tanto, bueno, pues eu creo que estaba todo aquel que creíamos que debería estar e que nos alegramos, ademais, que eles foran partícipes in situ desta gran victoria. Florentino manda un WhatsApp, manda un telegrama, que manda? Sí, mandou un correo, vamos, felicitando a Federación e demais polos logros, vamos, deste Mundial e que estaban pois, moi contentos tamén de poder participar, e además que agora teñen un xogador que é Cucurella, que tamén fixo un papel extraordinario, non? Esas críticas do Real Madrid aos arbitraxes, fundamentalmente as arbitraxes, non? Foron moi belixerantes, é casi o único que queda por arranxar, non? Sí, pois é o único elemento que de alguna maneira pode ter unha connotación que non é do sistema actual, sino é unha cuestión que ven do pasado, por o caso Negreira e demais, que eu creo que ahora mesmo, bueno, estamos noutra situación, está judicializado, ojalá haya unha sentencia canto antes contra esta situación e que de alguna maneira poña pois, un antes e un despois en todo isto, porque creo que é necesario que agora, esta trayectoria que ten o fútbol español como marca mundial, pois creo que a debemos reforzar entre todos, non? E nadie debe contribuir a devaluar a marca por aquelo de decir España é talentosa no fútbol, pero aparte sabe ganar, demostra como se gana, e creo que todos esos valores veñen moi ben para que todos estemos na mesma senda, independientemente de que poida haber pequenas diferencias que habrá que solucionar, como sea, pero fora de aí, creo que todos temos a obrigación de estar nesta mesma senda, porque creo que esta senda, este camiño, nunca me lo dito estando en Galicia, este camiño nos vai ben a todos. Creo que demostramos durante un ano e medio esta estabilidade tamén, de alguna maneira, aporta pois unha visión totalmente diferente para o fútbol e para moitas cousas. Baste decir pois a nosa aportación desde que chegamos con patrocinadores que nunca estuveron coa selección e algúns que habían estado e se marcharon, pois que son grandes buques insignia no noso país, incluso a nivel internacional, que hoxe están orgullosos de participar con nós, non? Creo que esa é unha satisfacción. Por lo tanto, eu pido que nadie perda de referencia que si estamos todos unidos, isto vai a beneficiar seguramente durante moitos anos a imagen de España no mundo e a imagen do noso fútbol como liderazgo a nivel mundial. Como se cuantifica esa chegada de patrocinios novos pola normalización da federación, pola pacificación, pola esa mellor imaxe que tivo a federación, tamén a selección, en números? Pois en números pasamos de 50 e poucos millóns de euros a algo máis do doble. Debemos estar en cerca de 120 e tantos millóns de euros de ingresos, pero sobre todo, que eso está ben cuantificalo, pero sobre todo marcas que son tan potentes no noso país como Movistar, Telefónica, o Grupo Movistar Telefónica, Mafre como unha das grandes aseguradoras a nivel mundial, que son marcas propiamente españolas, pois se identifican coa selección desde que nos chegamos e desde que ven que hai unha estabilidade, ven que hai precisamente pois un aporte totalmente diferente de absoluta transparencia, de cercanía, que antes non había. E, por lo tanto, creo que esa confianza que transmitimos tamén se ve avalada polos patrocinadores, como digo, grandísimos que nos chegan e que eles hoxe están tremendamente orgullosos. Nese contexto, a canto pode ir o próximo presuposto? Bueno, é unha cuestión que habrá que ver. Empezaremos agora en setiembre co presuposto do ano que ven. Estamos un presuposto para que todos nos situemos de algo máis de 400 millóns de euros, pero o ano que ven si pode haber un incremento exponencial, vamos, dunhas cifras razonables, dun incremento de maior, pero tampouco que non vai a ser moi exagerado, porque de alguma maneira hai un límite en este sentido de que, bueno, pues hai patrocinadores, pero hai tamén que cuidar eses patrocinadores, non por ter máis e ganar máis,
que non teñan a súa espacio, que de alguma maneira non lle dediquemos o cariño que se merecen por haber apostado pola selección antes de, non? Creo que eso si é unha cuestión que debemos cuidar moito e polo tanto estamos moi orgullosos de que hubieran participado sabendo que en aquel momento, bueno, pues empezábamos todavía, se vislumbraba que iba a haber unha estabilidade e unha confianza, esa confianza chegou, ademais, chegou con éxito e con resultados ademais en todos os sentidos, que eran de ganar o fútbol e de ganar en valores e de alguma maneira de transmitir moito máis alá dun deporte global como é o fútbol, que tamén sabemos ganar e de que maneira, non? Vimos dun mundial monumental, espectacular en canto ás instalacións, en canto á organización, os shows, etc. E aquí empeza xa o Mundial 2030. Pódese decir, agora todo o foco da FIFA pasa a estar sobre España, Portugal e Marrocos. Mundial de 32 como era, de 48 como foi, ou de 64 como se fala que pode ser? Por que modelo apostamos? Bueno, a ver, decir que hai que facer unha radiografía do que pasou e, primeiro, cando se dixo de 48 nadie non, moi poucas persoas sabían ese mundial e, sin embargo, con 48 foi un éxito. Os estadios estaban extraordinarios, claro, estamos falando da maior potencia do mundo neste sentido, desde o punto de vista económico, desde o punto de vista de infraestructuras, e, por lo tanto, pois era normal que isto pudiera acontecer. E dai que, bueno, pois, nese sentido, eu creo que hai que descubrirse ante as instalacións que había en Estados Unidos, en Canadá e tamén en México, non? Porque os tres campos de México tamén son espectaculares. Hai que recordar Monterrey, Puebla e México capital. Por lo tanto, nese sentido, excelente. A segunda parte eran como iban a estar os estadios con público. E estuveron totalmente repletos de público, por lo tanto, outro éxito máis. É verdad que nos deixaron un listón moi alto nesta organización deste Mundial, pero España ten a obligación, conjuntamente con Marruecos, Portugal, Argentina, Paraguai e Uruguai, de facer o mellor Mundial da historia, porque lle debemos un legado á historia anterior, e é que en 1930, fai 100 anos, pois se empezou o primer Mundial, e, polo tanto, creo que estamos nesa obliga, non? Por lo tanto, tamén quero mandar un mensaje desde aquí moi claro, que esta candidatura ten que autofortalecerse, en ningún caso dividirse, por nada, nin por a final, nin por cosas parecidas, porque se vamos todos xuntos, se traballamos todos xuntos na mesma dirección, eu creo que vamos a facer posible que eso sea así, non? Daí os esfuerzos que está facendo Marruecos, os esfuerzos que está facendo tamén Portugal e, por suposto, España, non? Entón, neste sentido, creo que temos que ter moi claro este concepto. Tamén os aliados nosos de Argentina, Uruguai e Paraguai, porque, bueno, hai que ter unha condescendencia con eles, xa que ali foi a primeira vez que se fixo este Mundial de Fútbol. Por lo tanto, é un conxunto de moitas cousas. En setembro arranca o próximo Mundial, porque hai moitas cousas previas que poñer en marcha, e, por lo tanto, eu podo decir que España está capacitada e preparada para iso. Xa asumeu grandes retos a nivel mundial, a última visita do Papa de maneira impecable, e, por lo tanto, os grandes eventos que se fixeron en España sempre o nivel foi de sobresaliente. E este nos obliga de que ten que ser así. Por lo tanto, bueno, pois vamos a traballar xa desde este momento para elo e, bueno, aí espero que a implicación de todos. Prefires 32, 48 ou 64? Ti? Bueno, no, a ver, hai que explicar isto ben, porque a mí, unha vez que me explican, estou casi, diríamos que non sei se de acordo, definitivamente, porque me faltan datos todavía que teño que comprobar, pero con 48 que ter en conta de que os terceiros clasificados non se sabía exactamente no último partido quenes pasaban, quenes sí, quenes non, algúns hubo que acudir ao coeficiente e demais, e cando temos 64 encima da mesa para poder xogar un mundial, sabes que son grupos de 4 e sabes que 2 se quedarán e 2 se irán. Por lo tanto, as cousas están máis claras, quizá. É verdad que son máis partidos, é verdad que en este caso, pois esta concentración foi extraordinariamente larga. Os xogadores teñen moitísimos partidos, non só en campeonato do mundo, competicións europeas, competicións de Liga, Copa do Rei, Supercopa, etc. Entón, é un tema que hai que valorar. É un tema que vai valorar adecuadamente FIFA coas federacións internacionales e analizar, decir, que é mellor?
Pero en todo caso, bueno, pois o que sea mellor, pois alá o pondremos, non? Alá o decidiremos entre todos, aunque a última palabra vai a ter FIFA, para eso, e iso, a mí xa digo, toca, a partir de aquí, ahora mismo, analizar este contexto para ver onde estamos. O que sí está claro que este Mundial foi un Mundial de proyección espectacular, desde o punto de vista audiovisual e desde o punto de vista de asistencia de espectadores como nunca. Baste poñer un exemplo. Cabo Verde, se tuvera que pagar unha campaña de promoción a nivel mundial, non tendría presupuesto para pagar a campaña de promoción que fixo con este Mundial. Por lo tanto, bueno, pues eso xa é un exemplo que nos sitúa nun escenario de como pode ser no ano 2030. Vigo non estaba na lista de sedes aprobada pola FIFA, pero sí foi proposta a posteriori pola Federación Española, de feito por carta, incluso por escrito. Como está a situación da candidatura de Vigo? Bueno, é verdad todo eso, de que Vigo non se pudo propoñer hasta caída de Coruña e de Málaga. Unha vez que cae Coruña e Málaga, nos quedaban dúas ciudades que estaban previas a entrar dentro desas que foron seleccionadas no seu día. Finalmente se le comunica a FIFA, pois fai 2-3 meses, de que pedimos a inclusión para completar as 11 de Vigo e Valencia, e estamos a esperas, polas conversas que tuven, en principio serán admitidas, conversas que tuven co secretario general de FIFA, esa é a inicial previsión. Por lo tanto, bueno, pues vamos a esperar a septiembre e despois vamos a ver finalmente que pasa. Isto non quere decir que automáticamente España se quede con 11 ou se quede con 9. Vamos a ver finalmente como van os deberes de cada unha e que propósito poñen encima da mesa para poder ter todas as instalacións acorde, tal e como é a exigencia de FIFA para ese Mundial, non? Por lo tanto, ahora mismo toca esperar, pero en septiembre arrancamos. Sería que a idea da FIFA que che transmite é que Vigo sería candidata. Sí, claro. Podría ser candidata, nos lo comunicarán en septiembre, e se incorporará, entendo, que a ese elenco das outras cidades, pero non é algo que poida decidir a Federación Española, é algo que vai a decidir FIFA, que en principio parece que contaría, pero claro, a incertidumbre de tempo e demais sigue estando aí, non? Nós queremos, e eu como galego, como non vou a querer, unha vez que Coruña pois non pode estar, pois que de alguma maneira poida estar Vigo, non? Creo que eso sería para nós un aliciente, bueno, eu creo que fantástico. Outra cousa será que, xa digo, a decisión final de FIFA ahora, máis a decisión que teña que tomar cando sea a hora da verdad, que será, calculo que a principios do ano que ven, do ano 27, cando se toma a decisión definitiva da composición e demais, porque, bueno, pues hai que ejecutar unha serie de actuacións moi importantes e que teñen que estar nunha fecha determinada previa para ese Mundial. Por lo tanto, a idea sería tamén que visitara agora no outono a FIFA Vigo. Así será, exactamente. Cales son as fortalezas da candidatura de Vigo? Bueno, fortalezas é que en todo o cuadrangular do noroeste de España non hai ninguna ciudad española como sede, por lo tanto creo que é necesario que poidamos ter aí unha sede, sin duda. E a maiores, bueno, pois eu creo que Vigo, como a maior cidade de Galicia máis poblada, pois tamén ten sentido, ten un equipo, ten dous equipos no fútbol profesional español, ten ademais un equipo en competicións europeas, e polo tanto sería un respaldo moi bonito á ciudad e tamén ao propio Real Cruz Celta, sobre todo por como están traballando, non? Que están traballando de maneira espectacular e aí están os resultados. E cales serían a día de hoxe as carencias? Bueno, a ver, é unha obra, non é unha obra fácil, me dá a minha impresión, pero debe decidir o FIFA, né? É unha obra compleja porque este estadio que está todavía terminándose unhas actuacións que xa levan algo máis de 12 anos en ejecución, pois non se terminaron todavía, para unha capacidade en torno aos 30.000 espectadores. Hai que recordar que hai que subir 13.000 espectadores máis e, por lo tanto, hai que tirar parte desa estrutura que se acaba de colocar para volver a colocar un terceiro anillo que permita esa nova capacidade para este estadio, non? Bueno, e depois poucas características de dificultad que tiñen as dúas candidaturas é que están moi no centro da ciudad,
e, polo tanto, non hai espacios amplios de aparcamientos, etc., que, de alguna maneira, como podemos ver agora nos estadios onde estuvemos, pois sí, todos eles teñen espacios no seu alrededor que permiten facer unhas zonas de aparcamiento, unha zona especial para fanzón que conleva un mundial e moitas outras infraestructuras que son necesarias en torno a un estadio. Pero, bueno, probablemente, a lo mejor esas cousas se podrán corregir en outros espacios, en outros lugares próximos ao estadio, e ojalá poidamos ter a Vigo como candidata. Por parte do alcalde de Vigo tense feito un acercamento máis amistoso á Federación ou a situación é a mesma? Bueno, o alcalde de Vigo ten unha forma de proceder que xa é de todos conocida, e eu especialmente a conozco, e por tanto, aquí o que se trata é que por encima das persoas están as ciudades e os clubs, e está un mundial, e por tanto, o que queremos é conseguir o objetivo de que España poida realizar o mellor mundial da historia, e se está Vigo, para min será moi feliz tamén ver a Vigo aí como ciudad candidata, pero xa digo, como non depende de min, nos creo que fixemos as cousas como entendíamos que debían facelas no que é a miña etapa, non na anterior, que serán responsabilidade de outras persoas, non miña, e, polo tanto, nesta etapa vamos a intentar facelo ben para que non queden dudas. Falabas do ben que está facendo as cousas o Celta e o Depor tamén, que está de volta. Ti personalmente estiveches moito en Riazor esta tempada. Sí, eu creo que ha de felicitar os dous, non? Xa estábamos deseando ver ese derbi galego, que intentaremos estar aí para ver a potencia e a forza que ten o fútbol galego no contexto nacional, pero no contexto mundial tamén, porque estamos falando da mellor liga do mundo, e sobre todo, ademais, ter tres equipos no fútbol profesional, como é neste caso o Real Club Celta Fortuna, que vamos a ter a oportunidade, como digo, de ter fútbol en Galicia, todos os fines de semana, fútbol profesional. E tamén vamos a ter oportunidade, porque Galicia está nun momento extraordinario de fútbol, en categorías nacionales, de primeira ref, segunda ref, terceira ref, etc., e incluso categorías de formación fantástico. En todas esas categorías que sei, constame que lle dedicas moitas horas e moito traballo, onde imos ver por televisión a Primeira Federación, a Segunda Federación, etc.? Bueno, pois aí a verdade que crecemos como queríamos crecer xa fai tempo. O ano pasado foi un ano espectacular, 17 operadores de televisión en Primeira Ref, podíamos ver un partido de Primeira División, de Segunda División ou de Primeira Ref no mismo canal, de Movistar ou de Orange ou de calquer estes operadores, e probablemente este ano vamos a ter a mesma oportunidade, porque creo que hai máis, está crecendo moito, estamos creando un produto, porque este produto estaba mal estruturado, tiñamos un solo operador, como digo, agora tuvemos 17, este ano creo que vamos a superar esa cifra, e además estamos facendo unha calidad de produto audiovisual que eu creo que lle está gustando ao espectador. Creo que ademais aí temos, creo que son 5 equipos galegos, o sea que, polo tanto, de 40, eu creo que é unha categoría moi bonita, antesala do fútbol profesional, pero que tamén é unha categoría moi costosa, non? Eu sei que, claro, os que dan o salto para o fútbol profesional, fantástico, pero aqueles que se quedan ás portas sufren e moito, non? Por lo tanto, pero a eso, este é o fútbol, non? Así temos unha segunda ref ou segunda federación tamén moi boa, con tamén 5 equipos galegos, quero recordar, e que, teñen unha participación moi bonita, ou tuveron no ano pasado, espero que este ano tamén, ainda que van a participar con outro grupo do País Vasco, quero dizer, con equipos do País Vasco tamén, e o fútbol galego o vexo nun momento óptimo. As Supercopas, a feminina, algunha novidade, algún avance? No, nos iremos agora a Estados Unidos coa selección femenina a xogar 2 partidos amistosos, xa que España está clasificada para o Mundial de Brasil, pois, mentras hai partidos de repesca para outras seleccións, España xa vai a xogar, como digo, partidos amistosos, estamos invitados a ir a Estados Unidos, e tamén queríamos levar aí a Supercopa, pero todavía non vai ser fácil poder facelo este ano, pero estamos traballando a nivel internacional para tamén sacarlle o máximo de rendimento, porque creo que estamos en condicións de facelo, igual que no caso da Supercopa de España, que estamos traballando, que cerraremos en próximas semanas, para que o próximo ano 27, no mes de febreiro, pois probablemente estemos en outra ciudad, non estaremos en Arabia Saudí, porque non se podrá celebrar ali, e, polo tanto, estamos agora con 6 ciudades en 3 continentes
para poder xogar a Supercopa de España, que xogarán o Madrid, o Barça, o Atlético de Madrid e a Real Sociedad, e que será outro espectáculo de fútbol a nivel mundial. Falamos de Qatar, de Estados Unidos. Sí, hai varios continentes, Estados Unidos, Qatar, África, Asia, China, o sea, hai moitas ofertas. Para esta edición da 97 xa? Para esta edición do 27. Da masculina. Sí, da Supercopa de España masculina. Dábase por feito Qatar, pero non está pechado. No, Qatar non está pechado e quizá ahora mismo hai que ver, pero das ofertas non está sendo a mellor todavía desde o punto de vista económico, non? Entón, por lo tanto, bueno, pues hai algo que vamos a dialogar cos clubs tamén, hai que dialogar con eles, porque ao final son os que participan, e como saben, todos os nosos acordos sempre están asentados en dialogar permanentemente para poder chegar a consensos. Falabas tamén da Supercopa Feminina en Estados Unidos. Sí, era algo que queríamos haber feito xa o ano pasado, estamos traballando en eso, agora vamos a todos os partidos coa selección, e podría ser, pero non sei se vai ser difícil que esta próxima temporada, e se non é nesta, na seguinte, poder estar ali xa organizando a primeira Supercopa de España femenina fora das nosas fronteiras. E o do Mundial Femenino en España? Bueno, aí temos... tiñamos ilusión en poder facelo, finalmente... pois agora temos este en Brasil, o siguiente creo que témolo en Inglaterra, que de alguna maneira había unha especie de compromiso, nos pedimos que puderamos optar a eso, debido a que temos o Mundial do 30 e podíamos celebrar outro Mundial, pero vamos, seguiremos pendientes de facer un Mundial femenino en España, porque creo que somos ademais a primeira potencia mundial e actualmente campeonas do mundo, o sea que, por lo tanto, España ten que facerse eco aí, para canto antes poder facer un campeonato do mundo. Unha das túas primeiras medidas foi a renovación de Luís de la Fuente, agora aclamado tamén. Está xa pechada ou apalabrada a renovación ata o ano 30, que é a que toca agora? No, creo que o bo foi, de alguma maneira, traballar hasta o ano 28, non? E, bueno, creo que foi o mellor acordo, además, como Luís nos lo fixo fácil para poder chegar a ese acordo, e eu lle quero agradecer enormemente ese compromiso que ten de lealtad coa casa que leva 14 anos. E ademais me alegro moitísimo dos éxitos del, porque son os éxitos de todo un país, e polo tanto creo que é para sentirse orgulloso de Luís, e agora estamos traballando, e vamos a traballar xa de feito para que el, evidentemente, colegado, porque é probablemente o seleccionador máis importante da historia do noso país, polos títulos que leva alcanzado, e, polo tanto, creo que se merece estar precisamente en ese Mundial de 2030 como máximo responsable seleccionador español. Xa casi para rematar, os futbolistas compartiron distintas promesas que fixeran en caso de gañar a Copa do Mundo. No caso do presidente, algunha promesa por aí que agora hai que cumplir? No, bueno, me pediron que querín que non iba a ter a trascendencia que lle deron estes días, de que me gustaría... xa había feito parte do tramo de Camiño de Santiago de Sarria hasta Compostela, non? Porque ademais xa era un objetivo que quería facer, e creo que este agradecemento debémoslo facer ademais reflexionando, participando de ese logro histórico, pero facelo pois en algo que tamén está tendo unha trascendencia mundial, que é o noso camiño, o Camiño de Santiago, e polo tanto facer o tramo de Galicia, porque me hubiera gustado facer incluso por etapas, empezar desde Roncesvalles hasta Galicia, pero non hai tempo suficiente, e polo menos o que sí está o meu compromiso de poñelo en marcha xa para poder facelo, espero que no mes de setembro, que pode haber un hueco por aí, e meternos xa de cheo a disfrutar da nosa terra de Galicia, desa Galicia interior, que é tan bonita e a cual invito a todos a que poidamos facelo. De Sarria a Compostela. Así será. Moi ben. Rafael Louzán, presidente da Federación Española, gracias e parabéns. Moitas gracias a vos e a todos os medios que participaron con nós, compañeras e compañeros de todos os medios deste país, e que de alguna maneira tamén axudaron a trasladar a imagen do que somos e de como somos, non?